a estética, ainda que a exposición son fotografías en color a partir de transparencias, recorda moito tanto a fotografía de outro cineasta, tamén ourensán, como José Suárez, como o dos fotógrafos dos seus films documentais dos anos 30. Velo decide chegar a Cartelle e ben provisto dunha cámara en medio formato e velo, un home formado na imaxe, consumidor de fotografía como lector, utiliza técnicas que estaban totalmente asimiladas aos grandes mestres da fotografía que el coñecera nos anos 30. De Carlos Velo a Cartelle era sobre todo visitar a seu pai e máis a súa nai que eran moi maiores. Entón Velo decide rachar co exilio en México e en 1967, aproveitando que foi ao Festival de Cannes en Francia a presentar a súa película Pedro Páramo, salta a Madrid, ven a Ourense e visita a súa aldea natal de Os Pereiros en Cartelle para capturar a vida dos seus pais e podela levar de volta a México e tamén a dos veciños e percorrer o rueiro de Os Pereiros para reencontrarse cos lugares que vivira de neno e durante a mocidade. Carlos Velo é unha das grandes figuras culturais galegas do século XX. Comezou sendo un pioneiro do cine documental español durante os anos 30, en plena República, depois viuse obrigado a exiliarse a México e depois dun breve tempo como profesor, ele era profesor de ciencias, decidiu tamén instalarse na industria cinematográfica mexicana e foi un dos seus grandes directores, sobre todo destacou por a película Torero, premiada na Mostra de Venecia, e por o film Pedro Páramo de 1967. Pero non coñecíamos a súa faceta como fotógrafo e a que se recupera cumplindo 50 anos xustos da súa visita a Cartelle en 1967.